Estamos nerviosas pero contentas, que denominamos Nervios Felices. É un proxecto que montamos con moitísimo agarimo. O que imos a facer é un importante percorrido polo traballo de diversas mulleres autoras no transcurso da historia da humanidade. Comezamos a andaina coa figura de Clara Schumann, que anda que foi o seu marido, Robert Schumann, o que levou a fama e a gloria como un dos máis importantes compositores do romanticismo alemán. De Clara Schumann sabemos que foi moi admirada por personalidades como Goethe, por exemplo, entre outros, e entre outras. Ainda que tivo unha obra moi prolífica, as pezas que se conservan, como por exemplo o Nocturno que estamos a escoitar, tiveron un grande recoñecemento. Benvidas a Feminino Plural. Paulina en la playa eran as autoras da fermosísima peza que acabamos de escoitar. Paulina en la playa siguen en activo hoxe en día. Ademais teñen un proxecto precioso para nenos e nenas pequenos que se chama Petit Pop, e unha das cousas que máis nos gustou foi ver no seu Facebook fotografías das salas dos teatros, dos halls dos teatros, cos carriños de bebé. Eso foi algo que nos maravillou. A continuación,
imos cunha canción dunha das nosas autoras galegas que está a deixar unha importantísima pegada, Guadi Galego. Rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. E nos pouquiño a pouco imónos situando, construindo barricadas no país dos alalás. Nos en corpo e alma, nos comprando calma, nos cousa por cousa sen podernos despistar. Nos aleitadoras, nos conquistadoras, brillantes activistas da vida cotidiana, en los que resistimos a séculos de forza, en nosas matriarcas do país dun tal Briogán. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. Matriarcas do país dun tal Briogán. Muchísimas grazas. Se vos digo, sen decir o nome, Pérez de Mirabete, Barramille e Pascual de Riquelme. Sonamos a algo? Ou alguén? Se vos dicimos... A ti si non? Se vos dicimos María Trinidad Pérez de Mirabete, Barramille e Pascual de Riquelme.
Efectivamente, Maritrini. Tivo sin dúbida un papel estelar na música española nos anos da transición. Escollemos a Maritrini, Pérez de Mirabete, Barravilla e Pascual de Riquelme, pola súa marcada personalidade e por ser unha defensora do feminismo nas súas letras. Pensamos que foi unha das grandísimas autoras que tivemos e que, aparte, morreu coas botas postas porque estaba no estudo de grabación grabando o disco novo, unha auténtica guerrilleira. Proba delo é a seguinte peza que escollemos polas súas tintas de muller que pelexa. Podedes incluso cantar, se vos apetece, se vos prestan. O que pase aquí esta tarde, aquí se queda. Yo no soy esa que tú te imaginas, una señorita tranquila y sencilla que un día abandonas y siempre perdona. Esa niña así, no, esa no soy yo. Yo no soy esa que tú te creías, la paloma blanca que te baila el agua, que ríe por nada, diciéndose a todo. Esa niña así, no, esa no soy yo. No podrás presumir jamás de haber jugado con la verdad, con el amor de los demás. Si en verdad me quieres, yo ya no soy esa que se acobarda frente a una borrasca, luchando entre olas en contra de la playa. Esa niña así, no, esa no soy yo. Pero si buscas tan solo aventuras, amigo, pon guardia a toda tu casa. Yo ya no soy esa que pierde esperanzas, piénsalo ya. Yo no soy esa que tú te imaginas, una señorita tranquila y sencilla que un día abandonas y siempre perdona. Esa niña así, no, esa no soy yo. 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 Mulleres autoras hainas na música, hainas no cine, no teatro, no mundo da literatura, por suposto. E quixemos traer aquí, esta tarde, a tres poetisas que nos parecen importantísimas e imprescindibles. Escollemos tres poemas, cada un por un motivo, por unha razón. Quixemos traer
primeira poetisa que escollemos para traervos hoxe aquí, porque a idea é que o repertorio de feminino plural sexa itinerante, que vaya cambiando na medida do posible. E a primeira que escollemos para hoxe aparece neste libro que se chama Machismos de micro nada. E é unha magnífica poetisa que se chama Lucía Aldao. Esta peza titúlase Sen título e parece-nos unha preciosidade que ademais marca moi ben o camiño que queremos levar en feminino plural. Di así: que as túas mans habían ser os teus ollos é algo que sabe a terra bastante mellor que a min. Que foi con elas con quen criaches fillas e cortaches leña. Pequena haiku que concentras a verdade sobre as estacións, sobre o día a día que protagonizas inmensa. Non hai imaxe que te conteña. O tesouro da túa memoria salvaranos da fame sempre. E non saber de ti será morrer pouco a pouco. Ignorar que detiveches o inverno a golpe de lareira, 100.000 ferrados de sabas que lavaches e de bocas as que deches calma. E ladraches, e sorriches, e non posaches para esta foto, simplemente viviches. Autora que escollemos para hoxe chamase Baia Fernández de la Torre. Aparece no seu libro Unha viaxe de ruminantes. É un poema pequeniño pero matón. Comeza cunha breve introducción que di: e entre soño e soño descubro as cousas boas da vida. O poema titúlase Esta vida e di: Maxia, luz que nos envolve e nos transporta a un mundo de ilusión tan real como a vida. Felicidade, momentos de ledicia extrema tan só perceptibles dende o interior do corazón. O maravilloso desta vida é que nada nos pertence. É soamente un préstamo, un agasallo. E o terceiro, pero non menos importante, pertence a Eva Alfonso, neste libro que se titula Bienvenida al mundo de las mujeres bellota. Di: mujeres bellota, mujeres despiertas. Durante demasiado tiempo hemos permanecido ocultas, dormidas, escondiendo nuestra sombra, nuestro poder. Ya no más. Seamos quienes somos. Mostremos nuestros vientres, nuestras curvas, nuestras heridas. Usemos nuestra intuición, nuestros sueños, nuestra unión a la vida. Somos mujeres, todas mujeres bellas. Estas tres maravillosas pezas quixémolas poñer en riba de un precioso quisimos extender un mantel precioso para poñelas en riba e mostrárbolas. Este mantel sobre os que repousan estes tres poemas titúlase Girasoles Venid, e esta peza que estamos a escoitar dunha muller autora que temos a sorte de ter hoxe aquí con nos, Carla López.
Violeta Parra. Imagino que a todos nos é familiar. Outra autora imprescindible e gran divulgadora da música popular do seu país, Chile. Hai moitísimas pezas de Violeta Parra que nos gustan, pero esta foi a escollida para Feminino Plural, por aquelo de ser agradecidas, de agradecer, que moitas veces non é doado, pero hai que facelo. E di así. Bueno, que vos está a parecer? Bravo, bravo. Está ben? Bravo. Como é a estrea nunca saíra da habitación onde facemos os ensaios, pois bueno, nunca sabes como vai a funcionar, pero bueno, a enerxía se nota. Entón, pois bueno,
Se o estades sentindo como a nós, pois xa nos damos por satisfeitas. Seguro que moita xente non sabe que a seguinte canción está escrita por unha muller. Como moitas, que nós non tiñamos idea e estamos descubrindo. E máis, esta canción foi escrita por alguén que tiña 16 anos. E máis, foi escrita antes de dar o primeiro bico. Co cal toma moita máis todavía importancia cando vexades a canción que é. Como alguén con 16 anos e sen ter bicado nunca é capaz de facer unha obra maestra como esta. A ver se vos sona de algo a canción. Consuelito Velázquez é a autora do seguinte tema. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de aquí. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo a perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, verte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de aquí. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho,
Porque, bueno, xa nos diredes como alguén, antes de dar o seu primeiro bico, escribe unha canción así, non? Porque... Pero, bueno, aí as grandes mulleres autoras. Unha das licencias, a única, que nos permitimos para hoxe no setlist, na nosa lista de cancións para feminino plural, é o seguinte tema. Aínda que é unha canción popular, que non se sabe por quen está escrita, o que nos animou a metela entre todas as demais é que é unha canción que foron moitas as mulleres intérpretes as que a levaron por bandeira. Por exemplo, Lasa de Sela ten un disco que se titula como esta canción, Chabela Vargas, Lila Downs, todas elas levaron esta canción como estandarte. Entón, pois, bueno, permitíndonos esta licencia de non saber moi ben quen a escribiu, pero tendo clarísimo que foron casi sempre elas as que a levaron por diante, pois trouxemos para esta tarde na Casa Museo Casares Quiroga esta canción. Llorona, llorona, llorona.